O último acordo que vai destinado a seguir avanzando na prevención e loita contra a violencia machista. Somos un referente neste eido en moitos aspectos. Fomos a primeira comunidade autónoma en ter unha lei específica nesta materia. Tamén somos pioneiros e agora mesmo a única comunidade autónoma que mantén, sobre todo dende hai moitos anos, a axuda a todas as vítimas de violencia machista que denuncian e se separan do seu agresor. Tamén ofrecemos atención psicolóxica gratuita, hai unha extensa rede de casas de acollida e seguimos aumentando prazas e reforzamos, recentemente había un acordo con a Consellería de Asunto de Galicia, recordarán, reforzamos a rede dos chamados CIG, os Centros de Información á Muller. E como queremos seguir traballando, os novos perigos respecto á violencia machista tamén chegan ás redes e a todo o que ten que ver con novas tecnoloxías e con Internet. Hai unha nova cara de violencia machista, a violencia digital, contra a que hai que seguir loitando, ou se aprobamos o proxecto de lei de medidas integrais contra o acoso e a violencia digital en Galicia. Vai ser a primeira lei de toda a España neste eido.